Sí. Xa, pero se non hai, xa veremos. Bueno, bons días a todas e a todos. Dá comezo o pleno da sesión ordinaria do Pleno do Concello 16/7/2018. Bueno, en primeiro lugar, quero disculpar a presencia de María Rei, que non contaba poder asistir, pero se lle prolonga unha cuestión personal e non pode asistir. En segundo, darlle os meus parabéns ás 3 Carmes que temos no Concello, que están de festa hoxe. E tamén, por si alguén se marcha antes de tempo do pleno, pois boas vacacións a todas e a todos. Ben, o primeiro punto da orde do día, a aprobación do borrador data da sesión ordinaria do 15/6/2018. Algúnha aclaración, modificación? Se non hai ningunha modificación, dáse por aprobada por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes e pasamos á parte resolutiva. Punto número 2. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do BNG para declarar persoas non gratas aos componentes da manada. Señor secretario, hai ditamen, pero ratifica a urxencia, porque chegou despois da convocatoria. Chegou despois o ditamen, por lo tanto, se hai algunha sin problema? Non. Ben, entón ten a palabra... Leo un minuto o ditamen para maiores partes, se pon que vota. Ten a palabra dona Carmen Fouces. Leo o ditamen. Pois leo o ditamen, va. Vale. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dimensión Sociocultural, en sesión do 12 de xullo de 2018, acordou ditaminar e aprobar por unanimidade dita proposta coa seguinte modificación, sustituindo a redacción nos seguintes termos: o termo agresores violadores por delincuentes sexuais e agresión sexual por abuso sexual. Gracias. Ten a palabra a señora Carmen Fouces. Bueno, bo día, moitas gracias, señor alcalde. Presentamos esta moción por varias razóns. A primeira é que concordamos ca denuncia que a muller fixo ante a xustiza de ter sufrido unha violación e tamén concordamos con o Ministerio Fiscal, que acusaba aos delincuentes sexuais da manada e tipificaba os feitos como violación. E, polo tanto, estamos en desacordo ca sentenza que rebaixa eses feitos a abuso. Esta situación, para nós, pon de manifesto que, aínda sendo importantes as modificacións legais, estando de acordo que hai que facelas para ir mellorando, coa mesma legislación pódense ver nos mesmos feitos unha violación, un abuso ou unha festa jolgorio. Polo tanto, o que verdadeiramente urxe, creemos nós, é analizar e reparar esa mirada dos tribunais que teñen ante os delitos sexuais contra as mulleres. Un tribunal feminista, dende logo, vería no vídeo nos feitos probados unha violación, sen dúbida. Tal como os propios delincuentes sexuais recoñecen nas súas conversas de WhatsApp, chamándolle ao que planifican facer nas festas como queremos violar todos. En segundo lugar, este tipo de feitos, lamentablemente, non son excepcionais. Son un tipo de ocio onde homes cobardes teñen que actuar en grupo e a poder ser con mulleres adormecidas por sustancias químicas que, ademais, os propios agresores consiguen no mercado negro, para que non opoñan a resistencia e a todas as accións que eles teñen planificadas. E por iso era moi importante que, debido á relevancia pública que acadou este caso, a sentenza fora exemplar e así mandar unha mensaxe ao resto dos homes que utilizan a mesma táctica para manifestar o seu poder sobre as mulleres. Perdimos unha gran ocasión para que outros grupos de cobardes teman perpetrar as súas fechorías polas consecuencias que lle conlevaría. E no sitio diso, hoxe vemos como eses grupos ouvean como lobos ao paso de mozas pola rúa, envalentonados e seguros de que o sistema vai ser benévolo con eles.
En terceiro lugar, aínda para máis, non solamente rebaixan o delito que pedía o Ministerio Fiscal, sino que aplican a prisión preventiva unha vez máis con benevolencia, deixando en liberdade os delincuentes sexuais coa única limitación de non poder entrar na Comunidade de Madrid. Este é o exemplo máis extremo e claro do que significa para o tribunal a muller que sufriu o abuso sexual. Ela non pode sair de Madrid, parece un castigo, e eles poden deambular libremente por todo o territorio Schengen, este territorio que agora está tan de moda últimamente, co seu carné de identidade, ca súa actitude desafiante, sen ningún problema. Sabemos que declaralos non gratos en Pontevedra non vai evitar que se queren vir aquí non veñan, pero alo menos debemos comunicarlle que non son ben recibidos. É o único que podemos facer como Concello, ante o inxusto que nos parece esta sentenza e a posta en liberdade dos delincuentes sexuais. Queremos expresar a nosa solidaridade con todas as mulleres e coas súas familias e amizades que sufren a violencia machista máis extrema, en forma de agresión física, abuso sexual, violación ou calquera outra modalidade que o sistema patriarcal deseña e mellora. Animamos a todo o mundo a que rexeiten aos agresores e que sintan o frío da soidade social e ofrecemos ás mulleres, a todas as inmigrantes tamén, o noso apoio e solidariedade. E, por último, reivindicar que a política ten o seu espazo e a xustiza o seu, e que non debemos deixar que se achique o espazo á política polo ben da democracia. Disentir dunha sentencia xudicial é posible sen que saltan as costuras da democracia como se nos quere facer ver. Non esquezamos que o material co que traballa a xustiza emana do Parlamento, é dicir, da vontade popular, da política. É a nosa responsabilidade como representantes políticos levantar a voz cando entendemos que algo non está ben para buscar as solucións e reparar os danos. E máis aún, aínda cando a contestación social é masiva e tan numerosa. Por todo isto, pedimos o voto favorable para nomear persoas non gratas en Pontevedra aos integrantes do grupo autodenominado La Manada, José Ángel Prenda Martínez, Alfonso Jesús Cabezuela Entrena, Jesús Escudero Domínguez, Ángel Boza Florido e Antonio Manuel Guerrero Escudedo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouces. Algúnha intervención? Sí. Señora Castro, ten a palabra. Sí, bo día. Dende o PSDG imos votar a favor desta moción, pero tras os cambios feitos na redacción, pero aínda así temos moitas reticencias cara a mesma polos motivos seguintes. Por un lado, tachamos de irresponsable a mesma, tanto dende na Comisión de Interior como na de Benestar ou nas reunións mantidas co Departamentos Xurídicos do Concello, se nos advertiu da posibilidade de incorrer en responsabilidade penal e civil por votar a favor ou absternos dunha moción que atribuía inicialmente os acusados un delito distinto do que foi condenados nunha sentencia. Incurrindo tanto nun delito de calumnias que leva aparelladas penas de prisión de 6 meses a 2 anos ou multas de hasta 24 meses, así como unha responsabilidade civil que pode chegar a rondar os 3.000 euros. O marxe da consideración persoal que me merezan estas persoas e o seu comportamento, non podemos caer no populismo barato, xa que para iso están os programas e debates da televisión. Non queremos darlle pé a estes tipos, aínda por riba, que enchan os seus petos con noso diñeiro. Creo que a denuncia social é necesaria. Estivemos sempre na rúa denunciando que creemos que unha sentencia injusta é un auto de liberdade provisional tamén injusto. Creemos que hai que modificar a lei, só un sí é un sí, e a nosa vicepresidenta do Goberno, ministra de Igualdade, xa anunciou que esta medida e tamén a obrigatoriedade de formar os xuíces e os magistrados en materia de xénero. O segundo motivo da nosa reticencia é que esta moción parécenos tamén insolidaria. E digo insolidaria con outras vítimas as cales non se tivo en conta, e cuxos agresores non tiveron ningunha reprimenda institucional. Por citar algún exemplo que sempre terá unha especial relevancia para mí por a súa proximidade e a dureza do crimen, foi o crimen de Moraña, que sucedeu só a uns kilómetros de aquí. Un desalmado, por non chamarlle outra cousa, asasinou por venganza a súa muller e as súas 2 fillas, cortándoas en anacos cunha radial,
cunha vileza tal que moitos das gardas civís que foron a detelo van a estar de baixa e outros asistencia psicolóxica. E díganme, señores do BNG, David Oubel é persoa grata nesta cidade? Por último, tamén creo que é un pouco difícil de aplicar a mesma porque non entendo moi ben o punto terceiro, xa que non entendo a quen se refiren con representación legal e a quen pretenden comunicar esta resolución. Pero, bueno, imos votar a favor da mesma. Moitas grazas, señora Castro. Se non hai máis intervencións, sométese o punto a votación coa incorporación da emenda aprobada por unanimidade. Votos en contra da moción, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 2, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á reforma do campo da Torre. Señor secretario, ten a palabra. Non hai ditamen, polo tanto, enténdese a urxencia aprobada por unanimidade e ten a palabra o señor Abal González. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Vou ser breve. Trouxemos hoxe aquí unha moción respecto ao coñecido barrio de San Roque, que entendemos que hai unha débeda histórica con este barrio, máxime cando estivo redactado un proxecto orzamentado en 940.000 euros, que, bueno, vendo os proxectos que están saindo durante os 2 últimos anos o coste do mesmo, agora mesmo quizás se duplicaría. Pero o que nós hoxe queremos deixar constancia aquí é un compromiso político de todos os grupos para que, dunha vez por todas, o coñecido barrio de San Roque, concretamente na zona da Campo da Torre, teña por fin as calidades urbanas que se merece. Cando se presentou aquel proxecto, simplemente era o tomas ou o deixas, sen atender as suxestións veciñais. Eran suxestións bastante sinxelas, que vemos, dende o noso punto de vista, o noso grupo, vemos moi posible, atendendo a esas pequenas suxestións, que se chegue a un acordo. Constanos que, por fin, despois de anos, van ter unha reunión o noso alcalde coa asociación veciñal. Esperemos que sexa frutífera, que se teña en conta as 2-3 cuestións veciñas que teñen que aportar os veciños e que, por fin, nos próximos orzamentos se leva a cabo esta, insisto, tan demandada obra urbana. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Abal. Ten a palabra a señora Moreira. Bos días. Xa pasou tempo de abondo dende que o Concello presentara o proxecto de reforma do campo da Torre, 6 anos. Entón falaban de que era un dos maiores investimentos de obra do momento, unha actuación para transformar a zona profundamente e dotala de maior calidade urbana. Que estas obras suscitaron oposición dos veciños que non compartiron ao 100% este proxecto? Nós non consideramos razoado desistir dun proxecto das obras que son necesarias, nin tampouco nos parece razón suficiente para renunciar á busca de acordos coa veciñanza. Se agora comeza, benvidos sean. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Nos imos votar tamén a favor desta moción. A verdade é que por estas obras que efectivamente estaban orzamentadas e proxectadas xa da anterior época de goberno, do anterior mandato, preguntáramos ao inicio do mandato xunto con outras actuacións en Campolongo, se nos contestara daquela que non eran prioritarias, que había outras necesidades no Concello. Nos entendemos, como xa dixemos tamén no seu momento, que esa obra sí é prioritaria. É evidente que se trata dunha zona que está altamente degradada, moito máis degradada incluso que outras zonas do Concello sobre as que se está actuando xa por segunda vez dentro dos plans de remodelación urbana e, polo tanto, consideramos que é prioritaria a actuación e máis cando o proxecto, como ben se decía, está xa feito e pode ser executado en calquera momento. Por tanto, imos apoiar esta iniciativa. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, pois, bos días a todos e a todas. Moitas grazas, señor alcalde.
Nós tamén queremos manifestar o noso acordo con esta moción que se presenta por parte do Partido Popular, pero, sin embargo, creemos que debemos explicar isto, porque, efectivamente, revisando a prensa de hai xa ben anos, aparecen críticas de algúns veciños e veciñas deste barrio a un proxecto de reforma que se presentara naquel momento, e, revisando os obxectivos que se plantexaba o señor Louro cando se redactou este proxecto, hai algúns cos que coincidimos e outros cos que non podemos coincidir. Fala de priorizar o tránsito rodado e peonil, falaba de plazas de aparcamentos, de renovación dos servizos ou de algunas cosas como aproveitar mobiliario urbano, por exemplo, do alí existente, ou incluso de ensalzar a Praza de Touros como un patrimonio que existe nese ámbito e que é un obxectivo co que nós non podemos coincidir. Sin embargo, si estamos de acordo co que di o Partido Popular de que está ben recoller as suxestións veciñais, é algo que vai no ADN deste goberno e que adoitamos facer en todos os proxectos, que todos, tanto no centro como nas parroquias, como nos barrios, teñen sempre ese proceso de participación popular. De todos xeitos, pensamos que habería que incluir algúns outros obxectivos que son realmente moi importantes e que son os que marcan o modelo Pontevedra. En primeiro lugar, por suposto, defender que a prioridade do tránsito é para os peóns e incluso non para os peóns, senón para a estancia no espazo público. A seguranza viaria como unha sensación necesaria, xa non só como o feito de que as rúas sexan seguras, sino como unha sensación necesaria para conseguir a autonomía dos nenos e das nenas. Que a mellora da mobilidade sexa universal para todos, para todas, independentemente das nosas condicións físicas. En canto ao patrimonio, estamos nun ámbito que eu creo que ten elementos moito máis importantes e moito máis destacáveis que a Praza de Touros xa nomeada. Aí quedan restos da Pontevedra Mariñeira, é unha das zonas onde hai restos da Pontevedra Mariñeira, ou está a Capela de San Roque nese mesmo ámbito, que haberá que ver se se integra, se non se integra e de que maneira. Hai que fomentar, por exemplo, aí discrepamos dos veciños que naquel momento presentaban as súas queixas, hai que fomentar todos os espazos da cidade como un ámbito onde se poden facer negocios, que teñen que ser útiles nunha cidade de servizos e, ademais, hai que ver como sería a conexión deste ámbito co resto da cidade. De todo isto, polo que eu estive revisando na prensa, non falaba o señor Louro e deberían incluirse dentro, polo menos, das liñas xerais para a redacción dun proxecto. Pero como coincidimos co Partido Popular nesa necesidade de participación veciñal, gustaríanos, se puidese ser, redactar de outra maneira o acordo. Senón, miramos a ver que o que se pode facer. Unha outra proposta de acordo podería ser, por exemplo, abrir un proceso de participación veciñal previo á execución dun proxecto de reforma urbana na zona do Campo da Torre. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Abal dixo que acepta ou non? Vale. Perfecto, entón sometemos a votación con esa nova redacción. Sí, hai segundo turno, sí. Que pideu, Iván. Sí, está. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Bueno, claro, o que pideu. Moitas gracias. Nada, brevemente, tampouco quería facer un máis debate desta moción. Hasta tiven a elegancia na primeira intervención de non facer referencia á área do goberno anterior que fixera a realidade esta proposta, pero vista que parece que, en fin, que hai que entrar no barro, efectivamente era unha proposta do Partido Socialista, pero señor Gómez Xunqueira, que, en fin, o sectarismo non lle impida ver a realidade do proxecto, non? En fin, ocurreseme unha palabra máis forte que non a direi, pero manda narices
que neste pleno, entrando xa ou estando xa no último mandato municipal, o problema de que non estea feita a obra de reforma do Campo da Torre sexa que vostede non coincide con, dúas frases ou tres frases que poña o proxecto que a Consellería do Partido Socialista deixou redactada no mandato anterior. Cando ademais sabe vostede que non se caracterizou precisamente o Partido Socialista no goberno municipal por favorecer os tránsito dos coches, poñer en perigo a vida dos nenos e nenas que xogan en Pontevedra e está radicalmente en contra do modelo de cidade. Ao contrario, o Partido Socialista, se algo fixo, foi precisamente rehabilitar o casco histórico a través do ARI que vostedes non querían inicialmente e só quería a señora Pedrosa. En fin, diversas cuestións que creo que é injusto sacar a colación neste pleno cando, insisto, tiveron 3 anos para vostedes poder poñer en marcha esa iniciativa. E a da Praza de Touros, como mínimo, paréceme curioso, porque se hai grupos políticos que nesta corporación votaron en contra de que o goberno municipal financia as touradas, este grupo, xunto con outros que están sentados na corporación municipal, pero non ten nada que ver que ali se celebren touradas que non se deberían celebrar coa subvención municipal, con que o edificio teña un innegable valor histórico, que eu creo que é evidente que o ten, non? E se non se fan touradas, poderá ser un edificio que o gallá revirta na propiedade municipal e o gallá poda valer para celebrar ali outro tipo de cuestións como un espacio público, non? Un pode considerarse ateo e non por elo quere, dinamitar a Catedral de Santiago de Compostela. Rehabilitarémola, non estou comparando a validez artística dunha obra e da outra, non? Pero rehabilitarémola, coidarémola, poñerémola en valor, como vostede acaba de dicir, coa Capela de San Roque, pero pareceme que confundir termos que non teñen nada que ver. En todo caso, asuma a súa responsabilidade, faga o seu traballo e rehabilite esa zona que é do que se trata e que podería, insisto, estar rehabilitada se ese proxecto do Partido Socialista se levase a cabo ao inicio do mandato cando vostedes o que contestaron en comisión foi que non era prioritario porque había outras zonas da cidade que precisaban esas intervencións e non esa zona e a de Campolongo. Gracias, señor Iván Puentes. Non hai máis intervencións. En principio, sométese o asunto a votación coas modificacións acordadas. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Ben, pasamos ao punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia tamén a aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á necesidade dun recoñecemento póstumo á labor e á figura de Juan Juega Puig. Damos por entendido a urxencia do asunto e temos un ditame, señor secretario. Léame vostede o ditame. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural, en sesión do 12 de xullo de 2018, acordou ditaminar favorablemente por unanimidade de todos os grupos políticos dita proposición do Grupo Municipal do PSG-PSOE relativa á necesidade de un coñecemento póstumo á labor e á figura de Juan Juega Puig. Gracias. Gracias, señor secretario. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Creo que todos e todas estamos de acordo en que é necesario lembrar e honrar a aquelas persoas que ao longo da súa trayectoria vital aportaron cousas para facer de Pontevedra unha cidade mellor. Uns fixeron dun xeito, outros de outro xeito, pero sempre coa mirada pensando en engrandecer Pontevedra. Juan Juega, pontevedrés e historiador, foi unha desas persoas. A través da súa paixón pola historia axudounos a todos a reconstruir o noso pasado. E o fixo con rigor, moitas veces de forma calada, como quen non quere molestar, aportando os seus coñecementos e os seus esforzos para que todos nos beneficiásemos. Persoas así merecen ser lembradas porque o seu recordo tamén axudará a que haxa máis interese polo noso pasado e tamén polo noso presente. Lembrar a Juan Juega é sementar para seguir tendo futuro. A labor realizada por Juan incluiu non só publicacións e investigacións, senón tamén a fundación do Centro de Estudios Históricos de Pontevedra, dende onde se impulsou o estudio e a divulgación da historia de Pontevedra. Os máis importantes arquivos, tanto galego como estatais, tiveron como compañeiro na súa labor de afondar no coñecemento das fontes e profundizar na metodoloxía histórica. Non vou a relatar aquí agora as obras
que escribiu, nas que traballou, pero sí quero facer mención a que no ano 2012 el lee a súa tese doutoral, O comercio marítimo de Galicia, 1525-1640, obra que foi editada posteriormente e que hoxe é referencia para outros historiadores. Tampouco podemos esquecer a especial e estreita colaboración que mantivo con este Concello, iniciada coas súas visitas ao arquivo municipal que se prolongaron ao longo do tempo e participando en moitos actos promovidos desde alí. Dende a exposición Pontevedra e Olérez do ano 88 non cesou de colaborar, de idear, de cooperar na organización de novas exposicións como as Murallas de Pontevedra ou Pontevedra Peirao da Historia, entre outras. E non podemos tampouco esquecer que, formando parte dun equipo multidisciplinar, resultou gañador do concurso para a elaboración dun estudio histórico-xeográfico de galiquización da toponimia do Concello de Pontevedra, que supuxo a adaptación dos nomes das rúas da nosa cidade. Por todo o anterior e por moito que aportou o coñecemento e a difusión da historia da nosa cidade, pois o Grupo Municipal trae hoxe aquí esta moción e agradece o voto favorable na comisión, que esperemos que se repita hoxe no pleno de todos os grupos municipais. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Dios mío. Señor Abal, non hai nadie. Señor Abal, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Tamén moi brevemente, simplemente para agradecer o aceitado desta moción que trouxo aquí hoxe o Grupo Socialista, mostrar a miña admiración persoal por a figura e por a obra de don Juan Juega Puig. Nada máis, reiterar o noso voto a favor. Señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, grazas, señor alcalde, bo día. No caso do BNG, desde logo, vimos manter ese voto que xa anunciamos na comisión. En todo caso, para maior abundamento do argumentario e da xustificación de motivos exposta, indicar que foi tamén unha persoa determinante na elaboración do proxecto da Feira Franca, no asesoramento histórico, que colaborou desde o primeiro momento neste proxecto e moitos outros que se fixeron, como xa se dixo, ao longo destes últimos anos. Tamén exposicións, publicacións, foi unha persoa, desde logo, apaixonada con respecto á historia de Pontevedra e creo que merece o recoñecemento de todos e todas. Moitas grazas. Sometemos, polo tanto, o asunto á votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. E pasamos ao punto número 5, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición conxunta dos grupos municipais Marea Pontevedra e Mixto Ciudadanos relativa á publicación das sentencias judiciais que afectan a este Concello. Señor secretario, non ten nada que decir, porque non hai ningún... Ahora non, hoxe non é. Será entendida a urxencia da moción e ten a palabra, polo tanto, o señor Rei Núñez. Ben, grazas. Bo día a todos, especialmente a representación da Policía Local que acude a este pleno. Esta moción, presentada inicialmente polo Grupo de Marea Pontevedra, secundada por Ciudadanos, vai de transparencia. Os acordos dos órganos do Concello, igual que os doutras administracións públicas, acaban ás veces dirimíndose ante os tribunais de xustiza, tanto porque o propio goberno recurre a eles, como porque o fan cidadáns, empresas ou mesmo os traballadores, o persoal municipal. Esas sentenzas teñen relevancia sempre e a súa divulgación deberá ser unha práctica habitual nun Concello comprometido coa transparencia. Por contra, o que adoito asistimos en Pontevedra é a un uso entreponderado e calculado da difusión. As sentenzas son aireadas ou omítense desde unha discrecionalidade administrada en exclusiva polo goberno municipal,
en base a cálculos políticos que coliden co dereito da cidadanía a unha información veraz e transparente. Para evitar iso e co ánimo de que esa información de interese lles chegue aos administrados en tempo real, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra formula a seguinte proposición. Primeiro, que o Goberno do Concello se comprometa a informar ao conxunto da cidadanía e aos medios de comunicación, nada máis recibida de forma oficial por parte dos tribunais, e calquera que sexa o seu estado procesal de todas e cada unha das sentenzas que afectan ou aludan ao Concello de Pontevedra, con independencia de que estas se refiran a procesos judiciais emprendidos desde a Corporación ou que fosen presentadas contra a mesma. E segundo, que o Goberno do Concello de Pontevedra, a efectos de cumprir o compromiso reclamado pola cidadanía de transparencia democrática, insira na súa páxina web oficial o contido de todas as sentenzas judiciais nas que estivese implicada esta corporación. Publicación que en todos os casos se fará pública na devandita web nun prazo non superior aos 2 días posteriores ao seu coñecemento oficial por este Concello. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Non teño aquí a ninguén. Non hai... Sí, é que non. Señor García Legísima, ten a palabra. Espera, non, que lle dou a alguén máis. Sí, ao final. Todas, gracias, señor alcalde. Doulle a alguén máis? Sí, pois ponme. No, ponlo outra vez, anda. Gracias, señor Puentes, é que non estaba. Nada, moitas gracias. Nada, simplemente brevemente para anunciar o noso voto a favor da proposta. Entendemos que é unha cuestión básica de transparencia, que as administracións públicas teñen que estar implicadas, obviamente, coa lei de transparencia, incluso máis aló de cara a facer un exercicio, bueno, pois incluso de responsabilidade coa cidadanía, e dado que as sentencias teñen carácter público, pois non hai ninguna razón para que non podan estar expostas tamén na páxina web do Concello e imos apoiar a iniciativa. Moitas grazas, señor Puentes. Señor García Legísima, ten a palabra. Bo día outra vez para indicar que tal e como está redactada, sobre todo a parte dispositiva da proposición, en principio votaríamos en contra. Nos creemos que esta... Nos creemos que esta moción non debía haber polo trámite de urxencia, senón que debía pasar antes pola Comisión de Réxime Interior e calía acudira, por exemplo, un representante da asesoría xurídica e nos informara de como se deben publicar as sentencias e de cales, e ali decidíramos cales deben ter relevancia ou non. Por exemplo, está claro que teñen relevancia as que son do TSE de Galicia, os do Tribunal Supremo, que, por certo, se publican, se non na página web, si aparecen publicadas nas distintas bases de datos. Pero máis teñen a súa relevancia para decidir outros procesos, as do Supremo que poden crear xurisprudencia e as do Tribunal Superior Doutrina. Non así... Non acontece o mesmo, por exemplo, coas ditadas en primeira instancia por un xulgado contencioso, un xulgado de instrucción, un xulgado do penal, un xulgado do social. Por exemplo, que relevancia pode ter unha multa que se lle ponga a un cidadán? Velo ou non, analizalo e valoralo. Un momentiño, señor García. Vou a reiterar exactamente que hai que ter moita paciencia, pero a paciencia ten un límite e ese límite é deixar intervir os membros da corporación. Por lo tanto, se non se mantén silencio por parte dos asistentes ao pleno, suspendo o pleno inmediatamente. Non vou avisar nada máis. Señor García Legísima, ten a palabra. Ben,
xa non é só a cuestión de si cales son relevantes ou non, cales terían interese ou non, sino tamén a maneira de pedir que se solicita que se publiquen en 2 días. Eu supoño, non sei se é falta de coñecemento ou que en 2 días é imposible, as sentencias recíbense en PDF e habrá que tratalas aqueles datos que non se poden publicar, que afectan a intimidade das persoas, que debense borrar, e iso non se fai dun plumazo no prazo de 2 días. Despois hai outras cuestións estratégicas, por exemplo, da propia asesoría xurídica, que cando ven unha sentencia referida a un asunto determinado, pois o propio grupo de goberno, dicir, esta sentencia vaise vos dar a coñecer no plazo de 15 días ou X días oficialmente por aquela cuestión de saber se as van recurrir ou non as partes. Tamén lle quería comentar ao señor Rei que non debe ser tan fácil e tan doado como é facelo en 2 días, porque se vostede acude ao Concello da Coruña, por exemplo, moi próximo a vostede, supoño, ou quen goberna ali, pois verá que si se publican as sentencias, pero se publican as que están na base de datos do Consello do Poder Judicial, sendo non se publican no texto que se recibe en PDF. A base de datos do Consello do Poder Judicial non é inmediata, sino que leva un tempo e non leva esa inmediatez que se pretende exixir aquí. Dos xulgados do contencioso, se vostede acude a esa página, verá que apenas se ven publicadas. En outro concello máis cercano, como é o de Santiago, que supoño que está próximo tamén para vostede, pois verá que acude á página da asesoría xurídica e que eu creo que é página xurídica ou algo así, ou algo aparece así na web, e se se entra nela di sin contido de momento. Pero indicar que pola nosa parte non hai ningún inconveniente en publicalas, en a próxima comisión de réximen interior que teña, pois levarase isto no orden do día e chamarase a un representante da asesoría xurídica que acude e que o comenta con noso, e aí decidimos a maneira de publicalo. Se acudimos a facelo as do Tribunal Supremo e as do TSC, tal e como fai o Concello da Coruña, pois faríase con bastante demora. Pero non hai inconveniente en facelo derivadas do PDF que se recibe, pero no tempo que se poida, non en 2 días, vamos, e borrando aqueles datos que nos digan aqueles datos que temos que eliminar. E as dos xulgados da base, pois eu creo que se debería decidir e comentalo coa asesoría xurídica. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Vicente García Legísima. Algunha outra intervención? Señor Rei, ten a palabra. Ben, sobre que veñase a inditaminar esta moción, é unha práctica habitual neste mesmo pleno, hai unhas cuantas que veñense a inditaminar. Por outro lado, dicir que tranquiliza saber que o grupo de goberno está disposto a tomar medidas neste asunto e, polo tanto, a rectificar o que é unha práctica tamén habitual do goberno. O Concello de Pontevedra retrátase ano tras ano nas táboas comparativas de transparencia. Iso en realidade así rematou 2017, que é o último exercicio, ocupando o posto 94 de 110 na lista de transparencia internacional. Esa falta de transparencia reflítese nas resolucións judiciais e por iso traemos este asunto aquí. É habitual que o alcalde ou o portavoz presuman cando lles son favorables e, en cambio, se non é así, optan por agochálas ou inténtano. Xa o denunciou un funcionario en 2015, informábase inmediatamente, sen esperar a 2 días, por certo, dunha sentenza denegatoria contra el que levara aos tribunais unha solicitude de axuda para participar nunha competición deportiva, cando 2 anos antes se ocultara a cuantosa indemnización que o Concello se vira obrigado a pagarlle por sentenza das salas 3 e 2 do contencioso administrativo a unha traballadora contratada irregularmente na Axencia de Lectura de Xeve. Tanto lles ten que se trate da xestión de dereitos e deberes do persoal do Concello como de disciplina urbanística ou da acción sancionadora en materia de tráfico. A respecto do urbanismo, grazas á investigación e publicacións dos xornalistas, foi como acabaron trascendendo asuntos nos que se fixo necesario cubrir con elevadísimos fondos
públicos do Concello actuacións temerarias deste goberno. Sucedeu coas expropiacións na beira do río dos Gafos e pola trascendencia económica que tivo, faise ocioso insistir aquí no tema. En relación coa xestión dos seus traballadores, este goberno demostrou unha capacidade especial para organizar o personal obviando en moitos casos as normas. Proba diso son varios casos derivados de oposicións a persoal do Concello. Das últimas para a Policía Local, derivouse unha sentenza perdida en primeira instancia que resolve a corrección das preguntas dun exame e con iso cambia a orde dos opositores seleccionados, cando un deles xa estaba incorporado ao posto tras realizar o curso de 6 meses na Academia de Seguridade Pública de Galicia. Tampouco se deu publicidade á sentenza de bombeiros sobre o pagamento do complemento de festividade, o que supuxo un desembolso dunha cantidade importante en atrasos nos últimos 4 anos. E o mesmo ocorreu coa máis recente da Policía Local sobre un decreto da concelleira responsable que obrigaba a unha parte dos axentes a estaren localizados e a incorporárense inmediatamente ao seu traballo de seren requiridos durante as festas de Nadal e Reis. Nos 3 xulgados do contencioso de Pontevedra resolveron a favor dos policías que recorreron a orde por abusiva e carente de motivación. Isto obriga ao pagamento doutras indemnizacións. Pois ben, sendo xa sentenzas firmes e sen lugar a recurso, o Goberno optou por silencialas. E o caso é que eses traballadores viron alterados os seus plans naquelas datas e que na actualidade seguen sen executarse as sentenzas, descoñecéndose tamén se o Goberno pensa estender o pagamento a todos os axentes afectados por aquela orde ou se os que aínda non o fixeron tamén se lles vai obrigar a recorrer aos xulgados. Dado que todo isto ten repercusión na economía do Concello, ten asemade relevancia informativa. O que pedimos con esta proposición é que o actual Goberno cumpra o que espera del unha opinión pública cada vez máis consciente dos seus dereitos, e onde ser informada é un deles importantísimo, e afeita os estándares de transparencia que xa rexen noutras administracións e que nós, con xa envexa, reclamamos para nós. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Algúnha outra intervención? Sometemos entón o asunto a votación. Votos en contra da proposta de Marea e de Ciudadanos. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Aprobas. Empate, non? Sí. Se repite a votación. Votos en contra. Votos a favor. Por lo tanto, rexeítase a proposta de Ciudadanos e de Marea. Pasamos ao seguinte punto. Ratificación punto número 6, ratificación da súa inclusión por urxencia Punto número 6, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á construción dunha piscina municipal ao aire libre. Señor Abeigón, bueno, se dá por aprobada a urxencia. Señor Abeigón pide a palabra. Ten a palabra, señor Abeigón. Señor alcalde, pido la palabra para retirar la moción. Antes de nada, gracias y buenos días a todos los concejales, funcionarios, medios de comunicación y público asistente. Retiramos la moción y la justifico en lo siguiente, porque la enmienda del PSOE desvirtúa el contenido de la misma y lamentamos que este grupo, el Partido Socialista, no apoye esta iniciativa, dado que son concejales de este ayuntamiento y lo que tenían que hacer es apoyarla para que Pontevedra tenga una piscina pública municipal al aire libre.
Luego, si quieren, pueden instarle a la Xunta lo que ellos consideren, pero nos parece feo que quieran usurpar las ideas del Partido Popular, del Grupo Municipal del Partido Popular, para beneficio propio. Y el señor Fernández, que fue concejal responsable de deportes, en su día no hizo absolutamente nada al respecto y, por lo tanto, ahora los pontevedreses no van a tener una piscina al aire libre por culpa del Partido Socialista. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Abeigón. Señor Fernández, ten a palabra. Que a mí me parece... Bueno, está retirada, pero hubo unhas referencias. A mí me parece que ten todo o dereito do mundo a contestar, non? Sí, a verdade que non sabía, non tiña claro que nesta situación de retirada si temos dereito a eu si quere non digo nada, pero digo pero que... xa que me dá... A ver, evidentemente, cando se presenta unha emenda non é para desvirtuar, senón é para establecer que hai outras propostas diferentes e outras condicións diferentes. O resto da intervención do señor Abeigón pois tampouco me merece maior trascendencia, porque é repetir sempre o mesmo, pero en todo caso, eu creo que o problema do señor Abeigón, o problema do Partido Popular é que cando presentan as proposicións do señor Abeigón, ninguén llas controla. E entón, claro, pasa o que pasa, presenta proposicións que van contra a propia política levada a cabo polo Partido Popular en Pontevedra durante moitos anos. Pontevedra tiña que ter unha piscina pública funcionando no ano 2011 porque había un compromiso da Xunta de Galicia de que así fose. A Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular. Tiña que estar feita no ano 2011. Se non hai piscina pública en Pontevedra, será porque o Partido Popular incumpliu o seu compromiso dun convenio firmado. Eu creo que o señor Abeigón, dentro de súa ignorancia general do tema do deporte en Pontevedra, tamén ignora as cousas que son responsabilidade do seu partido. Por lo tanto, bueno, forma parte desta parafernalia abeigonista que vimos soportando pacientemente durante 3 anos e nada máis. Grazas. Bueno, por lo tanto, dáse por retirada esa moción e pasamos ao punto seguinte, que é punto número 7, proposición do Grupo Municipal do PSD-PSOE relativa á adopción de medidas urxentes en materia de protección animal. O señor secretario nos conta o informe da comisión. Gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, en sesión que tuvo lugar o 12 de xuño de 2018, acordou ditaminar favorablemente cos votos a favor do concelleiro do PSG-PSOE, dos dos concelleiros do Partido Popular e da concelleira do Grupo Mixto, e coa abstención das tres concelleiras e do concelleiro do BNG, ditaminou favorablemente dita proposición do Grupo Municipal do PSG-PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Señora Castro, ten a palabra. Bueno, nós presentamos esta moción con dúas finalidades. Por un lado, que se elabore e entre en vigor unha ordenanza de protección animal, xa que a pesar de que no mes de xaneiro de 2017 aprobouse no Pleno por unanimidade a súa aprobación, a día de hoxe non está ni redactada. O Concello debe adaptarse á normativa existente na que se otorga aos animais de compañía a consideración de ben xurídico a protexer. Debe ser unha prioridade para o Concello aumentar a protección dos animais e acrecentar a convivencia destos coas persoas. Son moitos os concellos que xa teñen a ordenanza e o noso non pode quedar atrás. Temos que ser ambiciosos nos seus contidos e otorgar unha protección digna aos animais. Todo isto en conciliación, por suposto, coa salubridade pública e a convivencia cidadá. O noso Concello presenta neste momento un panorama desolador. Só as asociaciones protectoras de animais son as únicas que están a suplir un deber que corresponde ao Concello. Teñen escasos medios, escasa colaboración da Policía Local, que non conta con un protocolo de actuación. Son, neste momento, os voluntarios e as voluntarias os que asumen a recollida de animais abandonados, a alimentación das colonias, a recollida de animais envenenados, a castración dos gatos e gatas da rúa e moitas veces tamén o seu cuidado e a erradicación de enfermidades. Non só asumen, senón que tamén as costean. Non existe ningún tipo de sanción para esas persoas que abandonan, nin envenenan, nin as que mostran un trato totalmente incívico coas súas mascotas. Podo citar centos de exemplos, pero por sinalar algúns recentes, uns gatiños que abandonaron nunha bolsa en frente da Plaza de Abastos fai uns meses, os voluntarios que os recolleron
Pediron á Policía Local que revisase as cámaras para poder identificar o autor e así denuncialo. Digo fai uns meses e todavía están esperando polas grabacións. Ademais, estes voluntarios sofren ameazas de algúns veciños cando van a darlles de comer e a controlar as colonias. Ou, pola contra, as persoas incívicas que pensan que os gatos son un composteiro e tiranlle o lixo para que coman, creando así un foco de suciedade e infeccións. Tamén hai veciños no rural, algúns veciños no rural, que en vez dun timbre teñen un can que vive atado unha canceira, etcétera, etcétera, etcétera. Todas estas actuaciones quedan impunes. Por estes motivos e por moitos máis, entendemos que é urxente e necesaria esta regulación. Por eso pedimos na nosa moción que se aprobe a mesma, introducindo unha moción unha proposta do BNG que eliminamos a palabra urxencia, decimos que se elabore a ordenanza municipal de protección e cuidado animal, contando coas aportacións que poidan facer os diferentes grupos políticos e as distintas entidades de defensa e protección animal. En un segundo punto, mentres esta non este en vigor e debido á situación de urxencia creada, solicitamos que se tomen unhas medidas en relación á proliferación dos gatos abandonados e por eso instamos ao Goberno a tomar estas medidas. A realización de campañas e fomento da adopción, a colocación de casetas e cartéis informando nas colonias, a existencia da colonia, as prohibicións, etc. e a elaboración dun protocolo de actuación para a Policía Local para que colabore na loita contra o abandono e saiba como actuar ante as diferentes situacións. Moitas grazas, señora Castro. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Dende Marea Pontevedra estivemos impulsando propostas que pensamos acaídas para construir unha cidade máis amiga dos animais. E para dar resposta a esas necesidades, a elaboración dunha ordenanza é a mellor ferramenta. Así, presentamos ao Pleno de Xaneiro de 2017 a nosa proposición instando o Concello a impulsar a elaboración dunha ordenanza municipal específica de protección animal. Entón, dicíamos que, en base á normativa vixente nese intre, se trataba da Lei 1 de 1993, de xa fai 25 anos, era obriga dos concellos facerse cargo dos animais abandonados. En outubro do ano pasado se publica a Lei 4/2017 de protección e benestar dos animais de compañía de Galicia, onde se atribúe ás persoas titulares das alcaldías dos concellos de Galicia a responsabilidade superior na defensa e protección dos animais incluídos no ámbito da aplicación desta lei en cada seu termo municipal. Que a prestación dos servicios se establecerán regulamentariamente, ou sexa, de conformidade cun regulamento, ese do que carecemos. Creemos que ano e medio foi tempo de abondo para realizar os trámites dunha ordenanza que apoiamos todos os grupos políticos deste Concello por unanimidade. No pleno de maio de 2016, anteriormente, propuxemos un control de fauna urbana coa finalidade de que se elaborara un plan municipal para a xestión destas colonias felinas. Unha proposta que foi aprobada pola maioría coa abstención do BNG. A Lei 4 do 2017 tamén atribuye aos concellos a vixiancia e control sanitario destas poboacións. Sen dúbida, imos votar a favor desta proposta. Grazas, señora Moreira. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Por suposto que imos votar a favor desta moción, sin ninguna dúbida. No pleno pasado, esta concelleira fixo unha pregunta sobre en que estado se atopaba a tramitación da ordenanza de benestar animal e a señora concelleira respondeu que ia ser mellor contratar unha asistencia técnica porque os servizos están moi saturados e é unha ordenanza que ten a súa complexidade polas recentes modificacións legislativas. Hai 19 meses que se aprobou por unanimidade a elaboración da ordenanza. Paréceme ben que, como é lóxico, a ordenanza se axusta á nova Lei Autonómica de Benestar Animal, pero teño unha pregunta. Fixeron vostedes algún avance, polo menos, para ter un borrador da ordenanza mentras tanto? E agora, despois de 7 meses da entrada en vigor da lei, en que punto está esa ordenanza?
Neste Concello non se está a cumprir esa lei autonómica, xa que corresponde aos concellos recoller e controlar os animais abandonados, perdidos ou asilvestrados e controlar os animais salvaxes urbanos, é a súa obriga, señores do Goberno. Non a dos cidadáns que voluntariamente recollen e acollemos a eses animais á espera dunha adopción, poñendo cartos dos nosos petos, porque a irresponsabilidade deste Goberno local neste asunto é absoluta, absoluta. Redacten dunha vez esa ordenanza. Non fai falla, como dixo a concelleira no pleno pasado, contratar ningunha asistencia técnica. As asociacións de protección e defensa animal e máis os voluntarios que fan este traballo día a día, Difusión Felina, os palleiros, entre outros, son os que mellor coñecen a situación que se vive no noso Concello e tamén cales son as mellores solucións. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, bo día a todos e a todas e agradecer a parabenización ás Carmes que fixo o alcalde e outros membros da corporación no día de hoxe que, como sabemos, para povos e para cidades con vinculación ao mar como é o noso, pois que é un día festivo de moita importancia. Animar a todo o mundo tamén a que participe hoxe, que empeza o Festival de Jazz, e que vamos a ter unha semana de moi boa música. De feito, en breve, supoño que pasarán por diante, porque xa estarán a punto de pasar a marcha unha charanga e vai vir outra. Bueno, o que lle quería decir é que, efectivamente, hai ano e medio que se aprobou neste pleno por unanimidade a elaboración desa ordenanza, pero ben é certo que nese momento se supo que se estaba traballando en Galiza por unha nova lei de protección animal e o lóxico é que a ordenanza que se faga no Concello se adapte plenamente a esa nova lei de protección animal que entrou en vigor en xaneiro deste ano. Bueno, esa lei ten algunhas cuestións que, como ben dixo a representante de Marea, están pendentes de desenvolvemento regulamentario. Desenvolvemento regulamentario non o fai o Concello con ordenanza, o desenvolvemento regulamentario faino a Xunta para ver cales son e como se desenvolve esa lei. Ese desenvolvemento regulamentario aínda non está feito. Polo tanto, e por experiencias anteriores en outras leis, é porque a estabilidade legislativa nas últimas legislaturas en Galiza non é que fose moita, non hai que esquecer que a lei do solo, a chamada lei do solo, tivo 5 modificacións en un ano de vixencia, e, polo tanto, xa tuvo consecuencias esas modificacións, porque se fixo unha ordenanza municipal anticipándose o que podía pasar, que despois se modificou e que despois houve que volver a facer outra e que está neste momento tramitándose unha nova ordenanza. Tamén temos a tranquilidade de que a lei abarca todas aquelas cuestións fundamentais. Faltanlle algunhas que para nós serían moi importantes, como prohibir as touradas, que non o pon a lei, pero que ten todas aquelas cuestións necesarias para, sin a existencia dunha ordenanza municipal e aplicando a legislación vixente, se poda actuar. Sí que existe capacidade sancionadora, a lei reflicte a capacidade sancionadora. Non está desenvolto regulamentariamente como a exercemos os concellos, pero sí que está. Polo tanto, nós non temos ningún problema en votar a favor desta ordenanza, recoñecemos que é un proceso que se está demorando no tempo máis do que nos gustaría e que agora que agardemos que pronto haxa ese regulamento, pero se poden ir dando os pasos xa con esta lei vixente. Xa se estuveron recollendo ordenanzas de outras zonas. En Galiza non había ningunha adaptada a nova lei, obviamente, porque ten 6 meses de vixencia. Se estuveron recollendo ordenanzas de outras zonas do Estado para utilizar como posibles referencias. Hai algunhas que son de moi boa calidade, pero que non se axustan exactamente á legislación galega. E, en breve, nun plazo o máis breve posible, iniciaremos os procesos que hai que facer para sacar unha ordenanza nova, que son os períodos de exposición pública, consulta, contacto cos distintos colectivos. Obviamente non temos ningún problema en que, mentras esta ordenanza non este vixente, porque o proceso de elaboración e aprobación dunha ordenanza é un proceso longo, tomar estas medidas que con carácter urxente presentan a súa moción o PSOE. Estou segura, ademais, de que por parte da Policía Local non haberá ningún problema con protocolo ou sin protocolo, igual que non hai un protocolo para a actuación en materia de tráfico, hai unha normativa legal que se aplica. Estou segura de que con protocolo ou sin protocolo a Policía Local estará encantada de colaborar con todos os medios de que dispón e cos seus coñecementos, que teño segura que son moitos, na execución desta moción. Moitas grazas, señora da Silva. Señora Castro Rei, ten a palabra.
que pois iso espero que se dé conta a Policía Local para que actúe, porque neste momento cando se lle chama pois remite aos voluntarios. Así que espero que se poña a actuar neste campo. Pois se lle parece a... Non, é unha cuestión menor, bueno, é unha cuestión para propoñer. A parte da emenda de quitar urxencia, engadir un novo punto que poña dar traslado do presente acordo á Policía Local. Ben, polo tanto, sometemos... Mari Carmen, quere... Sí, señora Moreira, ten a palabra. Brevemente, quero sinalar dúas cuestións solo. As persoas que colaboran con temas de animais abandonados non dan feito. Carecen de espazos e carecen de recursos. E o Concello de Pontevedra carece dunha ordenanza de benestar animal. E a modo de reflexión, se o grupo de goberno non ten vontade de executar a ordenanza de benestar animal, coas razóns que nos estuvo dando ahora, que non hai responsabilidades cando esta lei entrou en vigor xa en xaneiro, que excusas son? Non é de estranar a nosa susceptibilidade. Moitas gracias. O asunto á votación. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, o punto número 8. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativo á petición de retirada de simboloxía da ditadura da fachada do Pazo de Xustiza da cidade de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Vai. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Réxime Interior, Participación, Persoal e Xusticia, celebrada o día 6 de xullo de 2018, acordou ditaminar favorablemente a moción do Grupo Municipal Marea Pontevedra relativa á petición de retirada de simboloxía da ditadura franquista da fachada do Pazo de Xustiza da cidade de Pontevedra, cos votos a favor dos concelleiros de Marea Pontevedra, PSOE e Cidáns, e a abstención dos concelleiros do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Moitas grazas. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, o día 15 de setembro de 1956, en plena ditadura do Xeneral Franco, inaugurouse en Pontevedra o Pazo de Xustiza, construído sobre os terreos do que fora o antigo cárcere vello, cedidos polo Concello, presidido polo señor González Posada, e con a chega económica d'1 millón de pesetas da Deputación Provincial. Inaugurou a obra Antonio Iturmendi Bañales, ministro de Xustiza, e non tivo reparo en afirmar que Franco aseguraba la permanencia del principio político de la independencia de la función judicial en forma de que en ningún outro país non supera. Iturmendi aínda se mantería como ministro 9 anos máis. En ese tempo, en 1963, foi o creador do tragicamente célebre Tribunal de Orden Público para os delitos políticos. Logo diso, aínda sería presidente das Cortes franquistas. Pero por non desviarnos, o caso é que o Pazo de Xustiza insería en 1956 e segue inserindo en 2018 na súa fachada un escudo que recolle toda a simboloxía franquista e chegou ata hoxe mesmo. É dicir, pasou polo medio da transición democrática hai 40 anos e en xullo de 2006 da entrada en vigor da Lei de Memoria Histórica, que establece que os escudos, insignias, placas ou outros obxetos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal do levantamento militar, da represión ou da propia ditadura deberan ser retiradas dos edificios e espazos públicos. Para moitos é inexplicable que persista xusto no lugar onde se imparte a xustiza un escudo que debe considerarse unha afronta á memoria das vítimas do réxime franquista e á vez un despropósito histórico e democrático que pide reparación. En consecuencia, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra presenta a seguinte proposición. Primeiro, que o Pleno do Concello, seguindo co seu compromiso de cumprir e contribuir a facer cumprir a Lei de Memoria Histórica, solicite a retirada efectiva no menor tempo posible deste símbolo da ditadura da fachada dun edificio xudicial tan singular como o Pazo de Xustiza. E segundo, que a Xunta de Goberno Local, no caso de ser aprobada
esta demanda polo Pleno faga chegar o acordo o presidente da Audiencia Provincial, o conselleiro de Presidencia e Administracións Públicas e Xustiza da Xunta de Galicia e a ministra de Xustiza do Goberno de España. Moitas gracias. Grazas, señor Rei. Non hai ningunha intervención solicitada. Vale, agora sí. Señor Abal, ten a palabra. Moitas grazas. Simplemente para anunciar o noso voto a favor, pero lembrando que este debate só tivemos no ano 2014, onde eu mesmo afirmei en ronda de prensa pública que calquer simboloxía franquista debería ser retirado de espacios públicos. O noso portavoz incluso suxeriu que se fixera un informe técnico que determinara que símbolos relacionados coa sublevación militar, guerra civil ou ditadura, que a base dun informe técnico cales son e que deben desaparecer. Estamos no ano 2018, o Grupo Marea Pontevedra entrou nesta corporación falando de touros e de Franco. 3 anos despois sigue falando de touros e de Franco, e o que ainda é peor, siguen aí os símbolos franquistas e siguen aí os touros. Simplemente o que nós pedimos é, obviamente, que calquer símbolo franquista debe ser retirado de calquer espacio público e de calquer edificio público, e que isto tense que facer por técnicos especialistas. Eu quero lembrar aquí que nun pleno de fai un ano, nun rogo de Grupo de Marea, pedía a retirada da cruz dedicada ao monumento aos soldados coñecido porque eles entendían que era a cruz dos caídos, que sabía ser de retirada. Entón, para que non se cometan eses erros por parte de políticos, entendemos que debe ser un criterio técnico e uns especialistas o que o fagan. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señor Abal. Señor Barato, ten a palabra. Grazas, alcaldesa. Non sei se o señor Abal é da liña de Pablo Casado, pola súa intervención pareceume que sí, que lle molesta que se fale de Franco e do franquismo. A nós, desde logo, nos molesta, parece necesario que se faga, e non por razóns técnicas. Non hai ningunha razón técnica, nin informe técnico necesario para eliminar a simboloxía franquista de edificios públicos como, ademais, un edificio da Administración de Xustiza ou das fachadas das igrexas. Non fai falta ningún informe técnico. Aínda que teñamos unha lei que é de 2007 que é moi ambigua e se anuncian agora cambios legais precisamente por esa ambigüidade e pola insuficiencia desa lei, non hai nada que informar nin pedir ningún informe técnico para quitar un escudo franquista da fachada da Audiencia da Administración de Xustiza, da Audiencia Provincial. Isto, en todo caso, o que pon de manifesto é o papel que cumpren as administracións do Estado e moitas institucións do Estado na xustificación e na legitimación das pervivencias da dictadura e do franquismo e ten tamén moito que ver coas prácticas antidemocráticas de moitas institucións do Estado e tamén da Administración de Xustiza. Fixose aquí referencia ao Tribunal de Orde Pública que despois se transmutou en Audiencia Nacional como un tribunal excepcional que non é propio dunha administración democrática. A simboloxía hai que eliminala sí ou sí e quen ten responsabilidade nesta materia son os gobernos do Partido Popular, bueno, neste caso xa o ex-goberno do Partido Popular que estivo gobernando nos últimos anos e que se opuxo precisamente ás medidas de cumprimento nesta materia e, sobre todo, a Administración da Xunta de Galiza que se caracteriza polo seu desleixo a respecto desta cuestión e de quen é a principal competencia nesta materia. Parece que agora hai un novo contexto, esperemos que o Partido Popular se sume definitivamente a estas prácticas democráticas e que suprima todo este tipo de símbolos e colabore con outras administracións para facelo. Grazas, señor Bará Torres. Algúnha intervención máis? Non hai máis intervencións, polo tanto, sométese o asunto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 9. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular en relación ao convenio solicitado pola Asociación de Persoas Xordas de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural
do 7 de xuño de 2018 acordou ditaminar favorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular en relación ao convenio suscitado pola Asociación de Persoas Xordas de Pontevedra, contando cos votos a favor, 2 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do PSG-PSOE e a abstención de 5 concelleiros, unha concelleira do Grupo Municipal de María Pontevedra e 4 do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. As persoas con discapacidade conforman a día de hoxe un dos colectivos para os que as administracións públicas debemos de redobrar os esforzos e mellorar as políticas que teñen como fin mellorar as súas condicións de vida das súas familias. A integración das persoas con capacidades diferentes ten que ser unha das prioridades do goberno desta cidade para lograr unha inclusión plena destas persoas na sociedade. Un dos obxectivos das políticas públicas ten que ser contribuir á eliminación das barreiras de todo tipo, coa finalidade de acadar unha integración plena e efectiva das persoas con independencia do tipo de discapacidade que padezan. Nesta liña, toda medida encamiñada a facilitar o empoderamento das persoas xordas ou con deficiencias auditivas deben contar co respaldo dos concellos como administración máis próxima á cidadanía e porta de entrada das demandas e inquedanzas dos veciños e veciñas. Por todo isto, nos solicitamos unha proposta de acordo que é instar ao Goberno local do Concello de Pontevedra a adquirir o compromiso co colectivo de persoas xordas mediante a firma dun convenio neste ano, ou se non para o próximo, coa Asociación de Persoas Xordas de Pontevedra, no que se inclúa o servizo de intérprete ILSE, GI, e acompañamento que facilite e mellore o acceso aos servizos aos cidadáns do Concello de Pontevedra con esta discapacidade, porque, debido ao descoñecemento que hai na nosa sociedade da lingua de signos e que a xordeira non é unha discapacidade que sexa evidente a primeira vista, as persoas xordas atópanse con moitas barreiras á hora de, por exemplo, facer xestións a nivel da administración ou ir ao médico. De aí que este convenio para a contratación do ILSE, que non só faga de intérprete, senón tamén de acompañante para este tipo de casos, desde o Grupo Municipal do PP pensamos que é fundamental, mas non só para esta discapacidade, senón tamén para outras discapacidades sensoriais. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Dende Marea Pontevedra somos coñecedoras que o servizo existente na actualidade de intérprete para as persoas sordas é sustancialmente mellorable. Faltan horas de servizos para atender as necesidades básicas que teñen as persoas con discapacidade auditiva, sobre todo cando fan tarefas cotiás frente ás horas adicadas, por exemplo, a actividades protocolarias. É evidente que falta unha política integral de atención ás necesidades das persoas con discapacidade sensorial e auditiva. O que defendemos é que calquera convenio, subvención ou fórmula que se empregue para destinar cartos públicos a servizos que garantan dereitos básicos da cidadanía se faga dun xeito transparente, en igualdade de condicións para todas aquelas entidades sociais que estean interesadas en participar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente, nós estando de acordo coas liñas xerais que se expoñen, que se indican na exposición de motivos da moción, imos a optar por unha abstención, porque creemos que a proposta de resolución é moi limitativa, non? Xa que se circunscribe a sinatura dun convenio cunha determinada asociación. E nós creemos que, na propia concurrencia competitiva indica que os convenios deben ser abertos a todas aquelas asociacións que actúen ou traballen no eido das persoas xordas. Por lo tanto, creemos que é mellorable a redacción da parte dispositiva e, por lo tanto, nos vamos a optar pola abstención. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Ribeiro Portela, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Precisamente a respeito desa parte resolutiva, o que quixera facer unha pequena variación que eu coido que ademais recolle un pouco o espírito do que aquí se ven falando. Temos a sorte en Pontevedra de ter na cidade dúas entidades que traballan en beneficio de unha mellor calidade de vida das persoas xordas, e ademais a respeito diso, me refiro, facendo referencia a iso, na proposta de resolución poderíamos, o que propoñemos é que ver se podería quedar do xeito seguinte: instar ao Goberno local do Concello de Pontevedra a adquirir o compromiso co colectivo das persoas xordas mediante os acordos de colaboración
coas entidades que en Pontevedra traballan neste eido, bueno, a continuación quedaría o mesmo. Eu coido que sería bo para todas as persoas xordas do noso Concello, porque tamén melloraría así, bueno, un pouco o que é a coordinación das accións que se desenvolvan, non? E todo redundaría en beneficio do mesmo, non? Entón, é a proposta que fa. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Eu non tería ningún inconveniente, sempre e cando, de verdade, esa cousa que se queira facer sexa non só un intérprete para actos protocolarios, sino de verdade un intérprete para acompañamento para esas necesidades que o colectivo de xordos ten, porque o que hai agora mesmo é unha bolsa solamente para o Concello, no que están incluídas 18 horas para actos protocolarios e 57 para atención ao cidadano con discapacidade auditiva e asociacións, pero realmente úsase para unha asociación que é a que ten a bolsa, que é lóxico, ademais, que é a que ten a bolsa, non? E son servizos que son dentro do Concello, non fora do Concello. Quero dicir que non poden ir ao médico ou a non sei onde, son para o Concello de Pontevedra. Entón, se efectivamente se cumple ese requisito de acompañamento que facilite mellor o acceso aos servizos aos cidadáns do Concello de Pontevedra, non teríamos ningún inconveniente que, por suposto, para calquera asociación que incluya o colectivo. Moitas grazas, señora Teso. Señora Ribeiro Portela. A proposta é a que... A proposta, como decía, é a que dicen, é dicir, só modificar esa parte, na que se inclúan as entidades que neste momento, neste Concello, están a traballar co colectivo de persoas xordas. O resto continúa igual, co cual o que vostede dice, ese temor, pois non existe, queda tal cual. Moitas grazas. Sometes entón a votación coa... señor Agustín, unha pregunta. Aceptas a emenda, claro. Aceptas a emenda do BNG e as condicións que pon o Partido Popular están incluídas na súa propia proposta. Sométese a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstención ninguna, votos a favor por unanimidade de todos os concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Punto número 10. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra para instar a Xunta de Galicia a realizar as modificacións legislativas oportunas para vetar a realización de eventos tauromáquicos en Galicia e declarar o Concello de Pontevedra como administración contraria aos espectáculos onde se someta aos animais a torturas, maltrato ou violencia. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen. No, bueno, o dictamen despois, pero se aproba a urxencia. Hai dictamen. Pois que, señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dimensión Sociocultural do 12 de xullo de 2018 acordou ditaminar favorablemente a proposición do Grupo Municipal Marea de Pontevedra para instar a Xunta de Galicia a realizar as modificacións legislativas oportunas para vetar a realización de eventos tauromáquicos en Galicia e declarar o Concello de Pontevedra como administración contra os espectáculos onde se somete aos animais a torturas, maltratos ou violencia. Consta que se aprobou unha emenda na citada comisión, añadíndolle un punto terceiro que foi presentada pola presidenta e asumida polo Grupo Municipal propoñente. Así mesmo, hai unha emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego de Engádega a moción do Grupo Municipal Marea Pontevedra que di instar ao Goberno do Estado español a prohibir a realización de eventos tauromáquicos en todo o Estado. Esta non é a mesma que teño aquí dudas, pero é distinta en principio da que está na comisión. No texto non é exactamente igual. Ten a palabra o señor Rei. Bueno, esta é unha proposición que fai súa Marea Pontevedra e que trae a este pleno, presentada pola asociación, a plataforma animalista Galicia Mellores Entouradas. A nova Lei de Benestar Animal de Galicia en vigor desde o 11 de xaneiro deste ano, como xa se dixo aquí,
exclúe as touradas e outros eventos tauromáquicos do seu eido de aplicación. Iso permite que continúen a ter presenza na nosa provincia, no noso país. A esta norma únese a aparición da Lei de Espectáculos Públicos que deposita na Xunta de Galicia a meirande parte das competencias para autorizar as touradas, soltas ou capeas e deixa os concellos na práctica cunha posibilidade nula de negar o seu soporte a tales convocatorias de crueldade. O corpus legislativo do noso país, por tanto, está feito a medida do lobby taurino, que só debe preocuparse de obter a connivencia da Xunta para seguir exceptuando a tortura dos animais como actividade pública. Mentres, o 97%, o 99,7% da cidadanía declara non asistir nin participar da violencia cara a un animal, como evidencia a última enquisa sobre hábitos e prácticas culturais elaborada polo Ministerio de Cultura, pouco sospeitoso naquel momento, cun político do Partido Popular á fronte de antitaurinismo. Desde 2015 houbo avances coa suspensión de subsidios ao entramado tauromáquico que supuxeron evitar que estes festexos pervivisen en concellos como da Coruña, de Sarria ou de Padrón. Sumáronse a iso as deputacións da Coruña e de Pontevedra, pechando a billa dos cartos públicos que pagaban publicidade ou o material para peñas taurinas. Neste tempo evidenciouse que o movemento abolicionista do sufrimento animal é maioritario e isto traduciuse noutras latitudes como a Cataluña ou as Illas Baleares, onde os seus lexítimos representantes públicos avanzaron cara á supresión da tauromaquia. Sumándonos a iso, propoñemos para a súa aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposición con dous puntos inicialmente. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a realizar as modificacións legislativas oportunas para vetar a realización de eventos tauromáquicos no noso país. E segundo, declarar o Concello de Pontevedra como administración contraria aos espectáculos onde se someta os animais a torturas, maltrato ou violencia. O concelleiro González Carballo, do grupo do Bloque Nacionalista Galego, tivo a ben propoñernos unha emenda de engádega que di o seguinte: nosoutros asumimos como terceiro punto da proposición. Terceiro, instar ao Goberno do Estado español a prohibir a realización de eventos tauromáquicos en todo o Estado. Só que é unha pena que ese ánimo expansivo que de aí, e teño coñecemento de que a concelleira Moreira Martínez vai mellorar aínda máis cunha proposta in voce doutra emenda de adición que lerá a seguir e que como propoñente asumirei como cuarto punto da proposición. Palabra, señora Moreira. Vale. É unha engádega. É unha engádega. Queremos engadir un punto máis. É unha emenda de adición que non fai o propoñente, senón outro concelleiro desta corporación. Vale. Entonces, no apartado de proposición, engadir un punto máis. Non se aceptou. Non se aceptou na comisión. Non se aceptou na comisión esta. Se levou a Xunta de Portavoces. No. Non se aceptou a emenda na comisión, non se aceptou a emenda e quedamos pendientes. Entonces, Luís podería presentala, se é así, se é a miña comisión. Entonces, pode presentala Luís, que non estaba na comisión. Entonces, pode presentala Luís. Señora Moreira, ten a palabra. Nada, seguimos instruccións do secretario. Instar a Comisión Europea a que, en uso da súa capacidade de iniciativa legislativa, promova a prohibición dos eventos tauromáquicos en todos os países membros da Unión. Vale.
Vamos a darlle a palabra, en primeiro lugar, ao señor Fernández González, Agustín, don Agustín. Gracias, señor alcalde. A ver, estou agora un pouco confundido con todo isto que pasou nos últimos minutos. A verdad que así esta vorágine de enmiendas e de engádegas que se fan uns a si mesmos, non... Bueno, se o secretario di que vale, vale, non sei, pero suena así todo como un pouco extraño, non? Bueno, en resumen, que ademais de votar o que se levou a comisión, vamos a votar tamén unha emenda do BNG asumida por Marea para a prohibición dos eventos tauromáquicos no Estado español. E vamos a votar tamén unha emenda de Marea, asumida por Marea, para votar tamén a prohibición dos eventos tauromáquicos na toda a Unión Europea. Na Unión Europea. Fora da Unión Europea, non. Eso é máis ou menos o que eu entendín, non? Bueno, neste contexto, entón, bueno, este é un tema bastante recurrente cando se acercan as festas do verán, non? Parece que o maltrato animal só existe no mes de agosto e no resto do ano non. Nos, o Grupo Socialista está de acordo con todo. Está de acordo con todo. Todo que vaya contra o maltrato animal vai a contar co noso apoio. Si queren estender tamén a prohibición a países de Latinoamérica, tamén. O sea, non temos maior problema. Se queren, teñen outro turno de intervención, ainda poden facer outra emenda máis. Entón, se queren estendelo, tamén poden estendelo. Nós xa anunciamos que vamos a votar a favor de todo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín Fernández. Señor Moreira Ferro, vai non ter moi difícil, non? É difícil superar isto. Pero, bueno, falando un pouco en serio, eu simplemente quero intervir para ratificar a postura que sempre temos mantido en Pontevedra. Hai que dar liberdade aos veciños de Pontevedra para que elixan os que queiran ir ese tipo de espectáculos que vayan e os que non queiran ir, pois con non ir xa está solucionada a cuestión. Pero creo que non deberíamos actuar con prohibicións, posto que a lei permite este tipo de espectáculos, e por outra banda, a Pontevedra lle veñen moi ben. E non hai máis que falar cos hosteleiros nos días nos que hai touradas en Pontevedra. Eu falo con eles agradecen moito esta afluencia de xente que ven de todas partes de Galicia e incluso do resto de España solamente un día ao ano a Pontevedra, ou 2 días, e precisamente son eses días, co cual creo que non debemos renunciar a este tipo de espectáculos que traen moitísima afluencia de xente a Pontevedra. E, por outra banda, eu tamén creo que isto é importante para o Concello. Fíxense se é importante que nos orzamentos do Concello de Pontevedra se ven financiando, se ven dunha forma solapada, estas touradas no Concello de Pontevedra, e, ademais, isto non é só cousa do BNG, posto que estes orzamentos foron apoiados a través dunha abstención por Partido Socialista e por Marea. Polo tanto, non entendo por que, apoiando estes orzamentos, agora están en contra dunha actividade que se financia neses orzamentos. Creo que non ten moito sentido. Por lo tanto, nos imos a votar en contra desta proposta, se estenda o que se estende, incluso se estende pois á Organización de Nacións Unidas, incluso a outros planetas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, parece que o de celebrar os plenos o Día do Carme está dando un resultado, cando menos, no tono moi adecuado. Vou propoñer que os de suyo vayan sempre así en contra dos meus intereses persoais. Vamos a ver, está claro que os espectáculos tauromáquicos a estas alturas do século XXI pois non son precisamente nin edificantes, nin o tipo de espectáculos que queremos que sexan representativos de ningunha cultura. Nunca o foron, nin o son da cultura galega, que nunca tivo
espectáculos tauromáquicos agás introducidos precisamente por España para deixar claro quen mandaba, pero sí é certo que en todo o Estado español abundan. Tamén é certo que cada vez con máis problemas e con menos xente que asista a eles. Creo que presentamos a emenda porque creemos que neste momento se dan unhas circunstancias no Estado que pode ser o momento de aproveitar o feito de que unha maioría parlamentar que se ten manifestado en reiteradas ocasións en contra dos espectáculos tauromáquicos de tortura promova unha legislación para que se eliminen os espectáculos dese tipo en todo o Estado español. Conscientes como somos de que optar por a modificación da legislación galega, que xa nos gustaría a nos ter plenas competencias nesa en calquera outra materia para poder legislar sobre o que pasa en Galiza, pero o que é certo é que a reciente sentencia do Tribunal Constitucional ven de decir que a legislación catalana que prohíbe as touradas en Cataluña non é legal desde o punto de vista constitucional, esa constitución que tanto aplauden algúns. Polo tanto, dada a dificultade competencial que existe en Galiza para legislar nesa materia e dado que aquí son un residuo do máis rancio españolismo, o que pedimos é que no Estado se eliminen as touradas e que se aproveite este momento no que hai unha maioría parlamentar que se ten manifestado así en numerosas ocasións. E tamén, hoxe este Concello dá un paso histórico de xigante, porque non propoñemos que se proíban os touros en Galiza, no Concello, non, en Europa. E eu, que xa podería ser así, xa me gustaría que fose así, tamén quero que se inste o presidente do Goberno a que cando asista ao seu próximo primeiro cumio da ONU que propoña que se eliminen os espectáculos taurinos xa definitivamente en todas partes. Como éramos un pouco máis modestos na nosa emenda, o que decíamos é que ten competencias para eliminalos, que ten competencias desde o Ministerio de Cultura para decir que non son patrimonio cultural do Estado, que é unha das razóns polas que a legislación catalana non os pode prohibir, que ten competencias en todo iso, sendo conscientes de que houve un cambio no goberno do Estado español que anuncia que pode ser favorable a este tipo de medidas, que se aproveite ese momento e que se tomen esas medidas. Eu estou segura de que hai forzas políticas representadas neste pleno, como pode ser Podemos, que xa puxeron esa condición no apoio á presidencia do goberno de Pedro Sánchez. Estou completamente segura. Imos votar a favor, obviamente. De todo, imos votar a favor de tono, de todo tamén. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, a proposta de adición dese cuarto punto consultouse coa Secretaría do Concello, foi a fórmula que se nos dixo baixo a que se podería presentar. En todo caso, o BNG tivo, parece que Pontevedra está en Galicia, o Parlamento Galego pode legislar sobre este tema, aínda que despois eso pase polo Tribunal Constitucional, pero pode facelo, e o BNG tivo a ben recordarnos aquí que estamos en Galiza, pero que tamén estamos en España, estamos no Parlamento español, estamos e tamén é conveniente recordar que tamén estamos en Europa, onde hai tamén Parlamento, onde hai tamén goberno e onde non só se celebran e convocan eventos taurinos en España, senón en Francia e en Portugal, como vostedes coñecen. Por certo, en Portugal, a unha proposta abolicionista sumaron o voto en contra a dereita de Portugal e os comunistas ortodoxos de Portugal. Parece que se pode emprazar a Xunta de Galicia, o Bloque nos suxire que tamén empracemos o Goberno do Estado e nos decimos, tamén está ben emprazar a Europa, dado que estes espectáculos de tortura animal tamén se celebran noutros países.
Non quixera, en todo caso, pechar este debate sen lembrar a resposta da Delegación Territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra a unha consulta do colectivo Galiza Mellor sen Touradas. Dilles o día 10 de xullo, é dicir, o martes da semana pasada, que a Lei de Espectáculos de Galiza lles proíbe o acceso aos espectáculos taurinos aos menores de 12 anos, e máis que na Feira Taurina da Peregrina lles corresponde tanto ao organizador deses espectáculos como o Concello velar porque se cumpra esa prohibición. Tampouco está de máis insistir na necesidade de replantear o contrato polo que se lle están aboando 40.000 euros cada ano á empresa das corridas de touros, que, como todo o mundo sabe, e como o seu nome indica, serven para fornecer de momentos agradables a reses e tamén dunha morte feliz, é un dicir. E quixera deixar unha pregunta. Non resulta un chisco contradictorio pedir que se proíban urbi e torbi eses espectáculos montados sobre a tortura dos touros ao tempo que se subsidia a única empresa que en Galicia segue vivindo diso? Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Algúnha intervención? Non hai ninguna intervención. Por lo tanto, sométese o punto a votación. O punto e coma e con todas as emendas aceitadas polos proponentes e propostas por que nos propuxera. Votos en contra? Ningún. Perdón, sí, é que estamos un día hoxe con tanta unanimidade que se me esquecía do Partido Popular. Sí. Votos en contra? 7. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase pola maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Ben, pasamos ao punto número... Este que era o 10? Non, a mocións urxentes, que non temos coñecemento que non haxa, coñecemento de expedientes e modificacións de crédito. Hai unha modificación de crédito, algunha intervención? Pois dada conta dos expedientes, non hai intervencións. Coñecemento, resolucións e decretos, tampouco. Preguntas. Preguntas sempre hai, tampouco. Non hai preguntas. Rogos. Un rogo da señora Castro. Bueno, de momento. Señora Castro, ten a palabra. Sí, os socialistas registramos o pasado venres unha solicitude instando o Goberno a que habilite durante as festas ou outros eventos os chamados puntos violetas, que son espazos dirixidos a informar e concienciar os homes e mulleres e acompañar as posibles vítimas de agresións ou abusos sexuais, tanto verbais como físicos, así como puntos de información e sensibilización. Entendemos que con as aglomeracións e ademais sempre veñen acompañadas ademais de ingesta de alcohol que conleva as festas, pois son terreo abonado para este tipo de situacións, polo que creemos que o Concello debe actuar neste eido e minimizar os riscos que xeneran nas mulleres as actuacións machistas en ocasións que derivan tamén en violencia física. Hai algunhas cidades como Madrid, Cartagena ou Pamplona que xa utilizan este tipo de puntos durante as festas. Por iso aproveitamos para rogar ao Goberno que adopte as medidas e poña en marcha este tipo de actuacións. Moitas grazas. Tomamos nota do rogo, non? Señor Fernández González, don Agustín. Gracias, señor alcalde. Bueno, seguimos un pouco co tema das festas, non? A semana pasada asistimos a un incremento da tensión entre o Concello e os empresarios que queren montar as súas atraccións durante as festas de verano na nosa cidade, con acusacións así un pouco duras por parte dos feirantes sobre presuntos incumprimentos dos compromisos adoptados no seu momento e incluso unha amenaza velada de non instalarse na cidade. Nós entendemos e apoiamos que o Concello vele polos intereses de todas e todas, nese sentido, insisto, conta con o noso apoio, pero tamén creemos que sería bo, porque non é bo que se dé unha mala imaxe da cidade e, por lo tanto, andar todos os anos con este tipo de noticias cando chegan estas datas, pois que ademais corren como a pólvora, son noticias que se expanden con unha facilidade enorme, pois dáonos unha publicidade negativa. O rogo é
que se teña a sensibilidade e a capacidade necesaria para buscar un acordo con estos empresarios e que este tipo de situacións se solucionen este ano e se eviten para anos futuros. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Tomamos nota do rogo. De difícil cumprimento. Señor Puentes, son os tres do Partido Socialista, que activos. Va. Antes de ir celebralo, Carme, dicía que tamén relacionado co verán vivimos nestes días un aumento dos artistas que hai presentes nas rúas do centro de Pontevedra con diferente recepción e diferente afección a quen reside e transita pola rúa, non? E o certo que, bueno, en algúns casos pois aún lle alegran o día e na outros a mellor non tanto, pero sin meterme na calidade artística de cada quen, o que sí que queremos trasladar é un rogo que nos fan varios veciños que traballan fundamentalmente ou residen pois no entorno da Rúa Michelena, na liña que continúa hasta a Loreita de Compostela, por un exceso de ruído en algúns casos, fundamentalmente derivados da interpretación de notas musicais, que resultan un tanto molestos cando ademais exceden o volume que a normativa contempla e ademais teñen unha querencia especial por sitios determinados, co cal os afectados son sempre os traballadores e traballadoras do mesmo sitio. Por tanto, rogamos que se adopte por parte do Goberno municipal algún tipo de control e de medida que garanta que efectivamente que se poda convivir e que a xente que ten o seu posto de traballo nestas zonas principais da cidade poda tamén desenvolvelo con normalidade durante este tempo. Nada máis. Grazas, tomamos nota tamén do rogo, que compartimos en parte. Señor Rei Núñez, tiña pedido algo. Señor Rei Núñez, sí, vai. Un rogo breve en aras da transparencia da que se falou xa antes aquí neste pleno. Dado que o alcalde e o goberno teñen unha actividade viaxeira tan intensa que é previsible que continúe, transmítolles o seguinte rogo. Por favor, primeiro, dean información pública de quen viaxa a cada lugar, tanto concelleiros, asesores, técnicos e mesmo, se é o caso, xornalistas. Por favor, tamén, segundo, dean información de cantos días permanece fora de Pontevedra cada un dos viaxeiros. E terceiro, por favor, tamén, dean información do custo en hotéis, dietas, servizos contratados en destino e billetes de ida e volta, se que non queda máis remedio que volvan. Intentaremos quedar alá algún... Non, tomamos nota do rogo do señor Rei Núñez. Algúnha outra rogo? Non hai máis rogos, polo tanto, levántase a sesión. Ai. Toma de coñecemento. Ai. Punto número 15. Toma de coñecemento a renuncia efectuada por don Jacobo Moreira Ferro e a súa condición de concelleiro proposta no nomeamento do instituto. Señor secretario, teño que lela eu esta. Non, é propoñer, tomar coñecemento... Pois toma, leme. Tomar coñecemento da renuncia efectuada por Jacobo Moreira Ferro. Dalle aquí. Está. Moi ben, moitas gracias. Hai unha proposta que tomar coñecemento da renuncia efectuada por don Jacobo Moreira Ferro a súa condición de concelleiro deste Concello, e aquí onde se vota é propoñer o nomeamento de don Gerardo Ramón Pérez Puga como novo concelleiro do Concello de Pontevedra, ou así proceder o seu seguinte na correspondente lista electoral, e dar traslado do presente certificación do presente acordo á Xunta Electoral Central. Moitas grazas, señor secretario. Dame a palabra ao señor Moreira. Gracias, señor presidente. Bueno, intuyo que saltándose este punto non quería que marchara, pero bueno. En todo caso, agradezolles a deferencia de poder adiar este punto final do pleno para permitirme comparecer durante todo o pleno e poderme despedir agora neste punto. Eu ainda lembro a primeira vez que me sentei neste pleno, e recordo perfectamente, fora aquí na
na presidencia, era o concelleiro máis novo daquela, e formaba parte da mesa de idade con dona Margarita Castejón. E senteime, recordo que a miña esquerda estaba o alcalde Fernández Lores. Eu creo que as posicións quedaron fixadas dende aquel momento. Pero dende entón, desde naquela, que para min parece que foi onte, pois xa pasaron, pase niñamente, pero pasaron 11 anos. E hoxe, pois me despido desta singladura que comenzou no ano 2007 e o fago cun inmenso agradecemento. Agradecemento, en primeiro lugar, aos veciños que me deron a oportunidade e o seu apoio para poder ser concelleiro de Pontevedra, tamén ao Partido Popular, que me deu a oportunidade de ser candidato e, por tanto, dirixir este grupo municipal durante estes anos e ser concelleiros nos 2 mandatos anteriores. Agradecemento tamén ao alcalde de Pontevedra, que, bueno, desde visións e puntos de vista diferentes, en debates en certos momentos creo que acalorados, sempre creo que lle guiou un obxectivo común comigo e con todo o grupo municipal, que era, creo que, o que nos une a todos aquí, non? Que buscar sempre as mellores decisións para os nosos veciños de Pontevedra. Unhas veces coincidimos, outras veces non coincidimos no diagnóstico ou na proposta, pero creo que, aínda que as nosas posicións non coincidiran, sí que estaban unidas por un desexo común que foi sempre buscar o mellor e o benestar e a prosperidade para os nosos veciños. Este agradecemento quero facelo extensivo tamén aos portavoces dos outros grupos municipais e aos seus concelleiros, tanto os actuais como os que estiveron antes nas anteriores 2 corporacións e cos que tuve a honra de coincidir, de debatir, de chegar a acordos e discrepar, e particularmente cun recordo moi especial a Ricardo Aguilar. Creo que temos chegado ao longo destes anos a acordos moi importantes, creo que temos avanzado en moitas cuestións, e quero agradecer tamén aos meus compañeros do grupo municipal, tamén a nosa colaborada, a xefa de prensa, Uxía, e tanto este grupo como dos anteriores, dos que formei parte, especialmente dos actuais, aos que debo unha imensa débeda de gratitude por ter aceptado formar parte da miña candidatura e acompañarme nestes anos nesta responsabilidade. Eu, sinceramente, teño un certo sentimento paternalista, non? Porque, bueno, todos eles estamos aquí porque confiaron en min e eu estou inmensamente agradecido. Estou convencido de que de aquí en diante seguirán desenvolvendo unha magnífica labor neste ano que resta e estou convencido de que os veciños de Pontevedra estarán orgullosos deste grupo municipal. Agradecemento tamén extensivo aos funcionarios do Concello de Pontevedra, tanto do Corpo Xeral como dos organismos autónomos, a Policía Local, bombeiros, e, se me permiten, particularizando especialmente nos departamentos cos que máis relación tuve, non? Por razóns do cargo, que son o secretario xeral, o anterior secretario xeral, a xefa de intervención, a xefa de oficina orzamentaria, contratación, etc. Porque, bueno, como acabo de decir, por razóns de exercicio había un contacto máis directo para tratar os asuntos plenarios. Pero creo que sexa extensiva a todos, absolutamente a todos os empregados públicos do Concello, xefes de servicios, xefes de sección, ordenanzas, resto de funcionarios, porque a verdade é que sempre que me dirixín a eles, pois sempre fun atendido espléndidamente e me axudaron a facer máis doado todo este exercicio do meu cargo como portavoz e como concelleiro. Sempre me puseron moi fácil, grazas polo trato, o respecto e a atención recibida. E deixo para final os que foron testigos, digamos, fedatarios do meu traballo, os medios de comunicación, con moitos dos seus responsables, pois xa teño forzado ao longo destes anos unha relación que creo que vai máis alá do profesional, e que espero que seguiramos cultivando esta relación, pero gracias a todos eles por ser os transmisores do traballo que como concelleiro me tocou facer e que posibilitou, sin dúbida alguna, de que as nosas propostas puderan chegar aos veciños e foran coñecidas polos veciños de Pontevedra. A todos tamén quero pedir, obviamente, disculpas se en algún momento coas miñas accións ou coas miñas verbas puiden facer que alguén se sintira ofendido e, por tanto, por eses desacertos que, sin dúbida, pois tuven, pido as máis miñas sinceras disculpas. Nunca estuvo no meu ánimo, nin vai comigo, nin co meu talante, facer mal a ninguén. Desexolles a todos o mellor. Eu, dende hoxe, seguirei traballando polos veciños de Pontevedra dende a miña responsabilidade como deputado no Parlamento de Galicia, pero a nivel municipal levo comigo a imensa honra de poder ter sido concelleiro de Pontevedra e a partir desde hoxe serei un veciño máis
que agradará que os seus representantes na corporación sigan traballando por facer de Pontevedra unha cidade mellor e que lle faga a vida máis doada a todos os veciños, porque, a fin de contas, o que toca facer a administración local é administrar os recursos de todos. Desexolles, por tanto, a todos os concelleiros, a todo o mundo mellor, que sigan traballando por esta maravillosa cidade, polos seus veciños. Eu non son quen de dar consellos. Cada día que pasaba na miña laboura como concelleiro sempre me daba conta do pouco que sabía e do que aprendía cada día, non? E do moito que me queda por aprender todavía, pero non é un consello, pero sí unha petición e un desexo, parafraseando o presidente Albor, único que lles pido que teñan no futuro sentidiño nas decisións que se adopten en Pontevedra. Por lo tanto, moitísimas gracias por estes inesquecibles 11 anos e remato cun Viva Pontevedra. Moitas gracias. Ben, pois, como alcalde de Pontevedra, quixera intervir un pouco máis brevemente en fin, o que se despide, porque non tería sentido. Bueno, en primeiro lugar, que me pareceron poucos 11 anos. Tu botache ben as contas? A mí me parecen 11 anos, teño a sensación de que son máis, non? Non, teño esa sensación, pareceme que son máis anos, non? Ou que estuvestes aquí moito máis tempo, non sei, esa é a sensación que teño. Bueno, eu quero agradecerlle o traballo ao señor Moreira, Jacobo Moreira, porque sei que nunha moi grande parte ten que ver tamén co seu amor por esta cidade e coa gana de mellorar a calidade de vida dos cidadáns, eso non teño a máis mínima dúda, non? E, polo tanto, agradecerlle o seu traballo feito, igual que yo agradezo a todos os que están na corporación, non? E eu estou moi orgulloso de moitas cousas que levamos feito aquí neste Concello, non? Pero, como non ven a conto agora, dunha das que estou moi satisfeito é dunha cuestión que ao longo destes 19 anos de alcaldía, 31 anos de concelleiro, si algo me enche de orgullo é a relación que sigo mantendo con a práctica totalidade dos concelleiros alcaldes que pasaron por esta corporación mentras eu estaba como estivera, non? Eu creo que pode haber un caso, pero casi xa me esquecín del, no que non se manteña unha relación non de amizade, pero sí de respeto e de colaboración, en algúns casos incluso de colaboración e de asesoramento, en algúns casos, que agradecemos inmensamente todo o grupo. Por lo tanto, que eu quero que isto siga existindo con todos, cada un ou cada unha das que se van polas razóns que sexan, neste caso de Moreira, porque se vai, non? É obvio que mantemos diferencias, algunhas diferencias que son absolutamente irreconciliables. Eu falarei agora, porque saleu no pleno hoxe dos touros, non vamos a coincidir nunca no tema dos touros, porque non, está no ADN, non sei se está no ADN ou onde está, ou nos temas de Ence ou da recuperación da ría ou del Nosa, non vamos a coincidir, porque nós temos unha visión totalmente diferente de como debe ser esta cidade no futuro, non? Pero fora deso, sei perfectamente que intentou buscarse sempre, que a veces é moi difícil, porque eu sempre digo unha frase, en fin, claro, todo o mundo, unha das cuestións complexas da política é que, obviamente, todo o mundo quere arrimar a brasa a súa sardiña, é que senón cómela cruda. Entón, todos queremos arrimar a brasa a súa sardiña, como queremos arrimar a brasa a súa sardiña, pois a veces, se hai dúas brasas, só dá para 2, non dá para 14. Entón, eso é moi complicado, non? E logo, por último, desexarlle, porque ademais eu non creo que te vais a retirar da política, outra cousa da política municipal, desexarlle os éxitos maiores posibles no teu traballo, que non te esquezas, obviamente, da túa cidade e que traballes para facela cada vez máis grande, non? E da que nos sintamos todos moi orgullosos, non? Por lo tanto, en fin, parabéns polo traballo, noraboa e moita sorte no futuro. Vale? Hai que votar? Pois votamos, pero votamos en contra de que se vaya, non? No, de presucitar nomeamente todo. A favor de que presente, de que presenta. De proposta de... A favor da proposta. Nós aí vámonos
Vámonos a abster, porque a proposta é do Partido Popular, obviamente. Votos en contra de que se presente o Partido Popular ao seguinte candidato? Ningún. Abstencións? Non queremos entrar. Nos abstemos, non? Digo eu. Porque... Non sei, é que eu creo que... Votades por unanimidade que sí. Votamos por unanimidade que veña o seguinte na lista. Porque renuncia e ven automáticamente. Ala, pois votamos por unanimidade, veña. Pero eu non ten moito sentido, porque é un... Nada máis, polo tanto, queda... Non sei se alguén quere intervir ou xa máis ou menos eu intentei representar un pouco a todo o mundo. Bueno, pois entón, moi bo día a todos. Levántase a sesión. Venga, un abrazo.